No documento temas candentes da industria do automóvil en España, donde abordan os asuntos claves do futuro do sector en a que, no que participaron, entre outros, General Motors España, Volkswagen, Sennheiser Auto, Nissan España, PSA Citroën, chegaron as seguintes conclusións. Conclusión número un. O principal desafío da industria automobilística é todo relacionado coa infraestructura e a logística. Os custos da logística para a fabricación dos vehículos igualan ou superan os costes laborais. Existen medidas importantes que non necesitan desembolso elevado, sino cambios en normas e na xestión, e que supondrían un importante aforro. Entre estas medidas destaca impulso a flexibilidade de terminais ferroviarias, ampliación dos horarios dos portos, impulso ás autoestradas do mar, coordinación de calendarios de restricción ao tráfico das comunidades autónomas. Ningún destes puntos está levado adiante. Segunda conclusión do documento. Hai tempo que España deixou de ser un país de baixo custe e non debería volver a serlo. Isto o fala o propio sector. O custo horario en España está entre 20 e 25 euros. En Alemania ou Francia, entre 40 e 45. Moi por debaixo está Eslovaquia, con 9 euros, Polonia, con 7, ou Marrocos, con 5. Como se lle ocurra a Citroën fabricar o próximo coche, competencias con Marrocos, tendremos que baixar o salario dos 20-25 euros aos 5 euros de Marrocos. Esa é a política industrial do Partido Popular. Terceira conclusión do informe. A formación é un factor clave de competitividade. É necesario solucionar problemas como adecuación dos contidos ás necesidades reais da industria, distancia entre as institucións académicas e as necesidades empresariais. Como cuarta conclusión, din, é necesario dar un paso máis en I+D+I. Será difícil que o sector ocupe unha posición destacada se non se dá un salto en innovación. É imprescindible contar con maior apoio das administracións públicas e un reforzo das políticas que incentiven o investimento en I+D+I. O levamos falado en este Parlamento non sei cantas veces, verdad? Que sí. Conclusión número 5. O sector considera que de cotío suden numerosas dificultades derivadas da fragmentación administrativa, do cortopracismo de algunhas autoridades á hora de abortar políticas que apoyen o sector. Pese a todo dito, que ninguna das conclusións do sector fala de que os salarios sean un problema, o modelo K9 de Citroën vaise realizar en Vigo a base de diminuir os costes salariais e a precarización laboral. Pero non só en Citroën, sino que esa precarización, evidentemente, e como non se nos escapa ningún, vaise extender a todo o sector da automoción. Citroën ten exixido ademais aos seus proveedores que melloren a súa eficacia compensando os elevados custes da logística con custes laborais máis baixos. PSA deu tamén directrices ás súas plantas para que axusten os custes de suministros recorrendo os países laucos como Portugal e Marrocos, é dicir, que non compren na Galiza. Citroën anima ademais o sector de automoción a destruir emprego, dicindolle, recomendándolle que se instalen en Portugal, donde xa foron, en resposta á chamada de Citroën, pois Copo, BorgWarner, Cabrerías Auto, Antolín, Gestamp, Valper ou TRV. Se ateñen plantas en Portugal. Citroën puxo 4 conclusións para quedarse con la K9. Custes de producción máis baixo, rematando de componentes en países low cost e compartir a producción con Portugal. Polo tanto, como xa decía a voceira de AGE, non hai ninguna intervención ni nada do señor presidente. Isto se consigue vía precarización polo sindicato amarillo de Citroën das condicións laborais, pero non, sinda que vamos a dar o apoio a esta iniciativa, presentamos unha emenda para que se convoque a mesa sectorial e se chegue xunto co Concello de Vigo, a Xunta de Galiza e a Zona Franca para analizar a situación do sector e realizar propostas de futuro en base precisamente a esas conclusións do sector sobre logística, sobre as líneas férreas, sobre os horarios dos portos, que melloren a competitividade do sector, que se aposte pola I+D+I e que se faga un sector
competitivo pola súa calidade e non polos seus baixos salarios, porque sempre haberá quen produzca máis barato. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Grupo Parlamentario Socialista, ten a palabra.